José Tizón, novo adestrador do Boiro, chega logo da dimisión de Cardeñosa para pechar o obxectivo da temporada, a permanencia do equipo na terceira Real Federación. A avultada derrota por 5-2 do Boiro desta fin de semana no seu encontro ante o Gran Peña provocou cambios no equipo técnico do cadro de Barraña. Cardeñosa deu un paso ao lado para que o equipo poida refacerse e atopar unha mellor versión que o leve a pechar a permanencia. Estivemos falando o luns ao largo da mañán e, bueno, pois el preferiu botarse a un lado para intentar revertir a situación deportiva e que el que non fora un obstáculo en conseguir pois o objetivo que nos habíamos marcado. Non se vía pois ao mellor con todas as forzas necesarias para seguir ao frente do equipo e nada, chegamos evidentemente a un acordo amistoso entre as dúas partes e lle agradecemos a Cardeñosa a súa sinceridade e que antepuxera os intereses do Club Deportivo Boiro aos seus particulares. Onte tamén foi un día tarefado nas oficinas do Club Deportivo Boiro. Tras o anuncio da renuncia de Cardeñosa, chegaron moitos ofrecementos para facerse cargo do equipo, que agora mesmo é 13º e ten o descenso a 2 puntos. Hai moitos adestradores que tiñan interés en chegar a Barraña e facerse cargo do equipo. Hai moitos adestradores que están sin adestrar en este momento e seguramente que o Boiro pois parecía apetecible en todos os sentidos ao estar en terceira división e a verdad que tuvemos moitos ofrecementos, máis dos que nun principio esperábamos, pero tiñamos as ideas claras. No perfil adestrador que estaban buscando e apareceu a opción de José Tizón. Falamos con el, nos convenceu a súa proposta e a súa ilusión por recalar en Barraña e foi a verdad que unha negociación sencilla de poucos días ou de poucas horas e rapidamente se cerrou a súa contratación. Adestrador que vivirá a súa segunda etapa en Barraña. Volve de novo ao clube, xa estivera na tempada 16-17 cando o Boiro estivera en segunda vez, estivo facendo as funcións de segundo adestrador con Freddy Álvarez en aquela tempada, coñece Barraña, coñece a forma e a maneira de traballar do club, conoce o plantel, coñece a categoría e, nun principio tiña todos os alicientes, digamos, para vir aquí a Barraña e por eso apostamos por el. Esta tarde foi presentado aos xogadores na primeira toma de contacto antes do adestramento. Pois expoñerlle a súa maneira de xogar e a súa idea de xogo para que a plantilla canto antes se faga, ou absorba a idea que el nos vai a dirixir a partir de agora. Esa é un pouco a idea. Agora comeza unha nova etapa no Boiro xusto antes do inicio da segunda volta. Con Tizón ao fronte do equipo, agárdase conseguir o obxectivo da permanencia en terceira. Basicamente, nós o que estamos pelexando é por asentar o equipo na terceira división, non descender este ano, e entón, el sabe que ven con ese objetivo e está ilusionado e capacitado para conseguilo e o tempo dirá en estes 5 ou 6 meses que quedan de competición si somos capaces de conseguilo. E para iso, de momento, non teñen pensado acudir ao mercado de fichaxes. Tizón, vigués de 42 anos, pasou polo Choco, o Alondras e o Atios. Ademais, estivo ligado durante 10 anos ao fútbol base do Valmiñor e 4 ao Real Club Celta de Vigo.